Definir Marín é complicado. Porque todo depende de como chegas. Porque evidentemente non é o mesmo chegar por estrada que chegar por barco. Non ten nada que ver. E non é o mesmo chegar por barco que chegar por barco que neste barco. Nin chegar a un porto que por estoutro. Como quen chega pola praia. Ou a esta, ou a estoutra. E tamén, se chegas andando, hainos que chegan ata en tirolina. É que un marín non ten nada que ver co outro. Como non é o mesmo chegar á saída do sol que ao sol pôr. Aquí hai marín para todos os gustos. Se che gusta o monte, se che gusta o río, se che gusta a ría, se che gusta a xente, ou se che gusta estar só. Ou como se che gusta a festa, que tamén se nos dá moi ben. E de comer nin falamos. Comemos. E do mar todo o que se move. Porque iso sí, sexa cal sexa o marín ao que chegas, aquí todo é mar. Porque onde se pode vivir como aquí se non é xunto ao mar? Nesta ría. O que aquí soen dicir os que veñen é que a marín o importante non é como chegas, senón como quedas. Marín, a toda vida.